O entroido segue a ser tradición na casa dos máis maiores. A COVID segue minguando as celebracións, pero os máis mozos apostan por uns festexos seguros nas rúas. Unha festividade na que os roles se intercambian e onde un pode rirse de todo, coñecido como entroido, só fai falta buscar un traxe, un disfraz e deixarse levar pola alegría Galicia para pasar estes días. Isto é o entroido na Barbanza, onde en algúns municipios elixiron como festa local o martes de carnaval. Unha das regras destas datas son os postres, protagonistas nas mesas dos galegos, filloas, orellas, rosquillas, aínda que seguen a ser habituais na casa dos máis maiores. La verdad es que yo en mi casa, por ejemplo, eso sí que no se lleva tanto, ¿sabes? Pero eso yo creo que es más también dependiendo de la casa de cada uno, porque sí, por ejemplo, en casa de mi abuela sí que se lleva bastante, y en casa de otros amigos y así, pero lo que viene siendo en mi casa no, la verdad. Pasteles, sí. Nos establecementos hostaleiros tamén acollen estas datas dunha maneira diferente, ofrecendo aos clientes produtos típicos de Entroido. Este fin de semana sí que se notou que temos máis xente no bar. Pero máis ou menos tampouco é que se incrementase cantidad. A primeira regra segue a ser disfrazarse, un feito indispensable para participar plenamente nesta celebración. A ver, suele haber, se disfraza la gente, joder, pero máis para la fiesta que para outra cosa. Sí, pintar un pouco la cara e hacer las orejas, non sei como se chama. A COVID segue a afectar, aínda que xa pasaron 2 anos desde a última celebración do Entroido. Os máis mozos sinalan que é importante manter as medidas. Está, claro, a ver, estar presente, llevamos, ¿cuánto? 1 año ou 2, no, sin carnaval, xa creo. Estar presente, a ver, venir viene para quedarse, pero bueno, yo creo que se va notando que cada vez hai unha mejoría e que se va dando máis libertad a la gente en relación a medidas, distancia, horarios, todo un pouco. Yo creo que todo va para bien, a ver si no volvemos para atrás. Sí, donde se juntan la gente más jóvenes y eso, sí. Pero bueno, hay que llevar mascarilla y ya está. Bueno, aquí no bar hacemos lo de siempre, ¿verdad? Pero sí que no carnaval de tapa con café ponemos orellas y milindros, sí. A longo destes días terán lugar as últimas actividades relacionadas co Entroido nos concellos da comarca. Esta noite celebrarase o concurso de disfraces de Ribeira.